Nun momento no que as guerras e os conflictos se espallan por todo o planeta, a rapazada mobilízase reivindicando un mundo en paz. Hoxe, moitos concellos acolleron actos reivindicativos, coincidindo co Día da Paz e da Non Violencia. En Poio aproveitaron a ocasión para presentar a campaña dos bancos das apertas. O que se pretende con este banco é resolver pois de forma pacífica, de forma solidaria, calquer conflito que se poida xerar nos centros educativos. En Caldas, os nenos e nenas desfilaron pola vila baixo unha gran tea branca que simboliza a paz. Pois facer unha marxe pola paz e a non violencia. A actividade está impulsada polo CRA de Caldas. Decidimos traer unha performance de Ligia Papi, que é unha artista brasileira, para declarar a nosa inconformidade coa guerra. Traer a paz ao mundo, a nosa localidade, aprender a respetarnos. Estamos orgullosos da educación do noso CRA, estamos orgullosos da educación que se fai en Caldas de Reis e por eso colaboramos man a man cos mestres, coas mestras, cos equipos directivos para amosarlle a todo o concello, a todos os veciños e veciñas de Caldas a estupenda labor que se fai neste centro educativo. En Sanxenxo, no centro de día, foron os maiores os que reivindicaron un mundo sen guerras. Os que aquí xuntos estamos, celebramos o Día da Paz cos maiores deste centro de día. Para desexar paz aos demais, primeiramente debemos mirar dentro de nós. Trascender a vida e llegar a la paz. Deseo que no haya guerras, que no haya muchas tranquilas. No quiero que vayan mis nietos a la guerra, ni mis nietos ni los de otra familia. Mensaxes para a esperanza que se sumaron tamén as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Que é para ti a paz? A paz é o todo, porque a tranquilidade dala e recibila. Que che dá máis paz? Que todo o mundo estea ben, familia, amigos, veciños, etc. Que crees que se pode facer para convivir con máis paz? Respetarse e ser respetado, axudar e que che axuden. O acto rematou co pendurado colectivo de textos a prol da paz.